O edil de Cultura Pepe Pérez debullou esta mañá o programa da Mostra de Curtas que hoxe comeza e que se prolongará ata o vindeiro 22 de outubro. O arranque, como é tradición, porá a sección Curta Cativa, dirixida aos escolares dos centros educativos do municipio, na que se proxectarán todos os días varias sesións de cine familiar no Salón de Actos da Sociedade Liceo. Unha das novidades desta edición terá lugar mañá martes ás 8:30 no Teatro Coliseo Noela, coa homenaxe a Pedro Brandariz, un actor moi vinculado á mostra. Digamos, dedicada a Pedro Brandariz, sobre todo unha persoa que tivo moito que ver ca mostra, fixo moito pola mostra, e creo que nos merecíamos poder facer unha homenaxe, ademais de que ese premio de curta amateur Galicia levara o seu nome a partir de agora. Un dos días máis agardados será o da propia gala, que terá lugar o domingo 22, na que se coñecerán os premiados desta edición. O certame presentáronse máis de 1000 traballos chegados dende uns 50 países, dos cales o xurado preseleccionou un total de 65, que serán os que opten os premios. Temos en eses 1000 e pico, pois claro, son 1100, 1200, 1300, hai nos de distintos, os 50 países, como dixamos, hai algún que estábamos pendente de confirmar, que nos interesaría moito que viñeran, están intentando por todos os medios que vai haber un documental de Irán, os propios iraníes, as persoas, produtor, creo que director ou director e artista, teñen moitísimo interés en vir a contar aquí pois a súa historia, que terá que ver ca súa cultura e ca súa situación. Un día antes celebrarse tamén a premier de dous documentais, El Sexilio de Edu Casanova e Volver de Borja Larrondo e Diego Sánchez. Sobre todo con Edu Casanova e con Sexilio ven algo máis que o estrena nacional deste documental, que é unha premier. Eles traen pois unha serie de, de xente que os rodea, de drag queens, de DJs que estarán na rúa cunha caravana, pois un autobús grande descapotable, é a estrena, digamos, de Antena 3 a nivel nacional e faina en Noia. Dende a organización pediron tamén un maior respaldo das administracións, especialmente a autonómica, ao tratarse dun dos festivais de curtas máis recoñecidos de todo o ámbito nacional, incluindo a marca de festival cualificador para os premios Goya. A programación da mostra poderá consultarse na propia web da Concellería de Cultura ou a través das súas redes sociais.